Non se movan de aí, porque de vez en cando facemos moitas tonterías, pero de vez en cando traemos cousas máxicas a este máxico plató. Por favor, escoiten isto. Out and down was sunny shit on was getting old, getting by to know. Out and down was sunny shit on was getting old, getting by to know. Chicken buku kwarendare kawenka. Upaganda style, sexy lady, oh, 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 oh. Upaganda style, sexy lady, oh, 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 oh. Upaganda style, oh, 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 oh. Upaganda style, oh, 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 oh. Upaganda style. Que elas son de Vacas, elas e el é, seguro que moita xente o conoce, Guillermo Fernández, Guille, grandísimo guitarrista dos mellores deste país, que estuvo en Berrugueto. Ela é Paula, Falla e Inés, son de Vacas. E fan cousas como as que acaban de ver, ¿no? Como Ganga Style. Que é de Vacas, exactamente? Que é de Vacas? Bueno, é un grupo de versións, basicamente. Eu vía por aí escrito que vos gustaba que vos chamaran de facer versións feas. No, bueno, Eso eso vino eu, un pouco algún sacado lado. de contexto, no. En realidade facemos versións que creemos que son bonitas, pero bueno, Son que moi estaban bonitas. maltratadas. Pasa que o raro e o curioso é que fan versións de temas moi comerciales, moi coñecidos, efectivamente, e vos sí. facedelas dunha maneira, eu creo que preciosa, con moito arte. Hai unha de Beyoncé, creo que é de Beyoncé, que sona así de bonito. Mirade para isto. I'm a single lady, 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 I'm a single lady. Now put your hands up in the club, just broke up, I'm doing my only thing. Decide to treat it, no, I don't wanna treat, cause another brother not is me. If you like it, then I should've put a ring on it. If you like it, then I should've put a ring on it. If you like it, then I should've put a ring on it. If you like it, then I should've put a ring on me. Oh, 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 De Vacas. Quédense con este nome, con moita máis xente, creo, que falla un micro. O meu micro. Fago un galloso aquí e listo, así. Digo que eu descubrimos, creo que como moita xente, descubrimos a través de YouTube. Por que a través de YouTube? Bueno, intentamos usar esa ferramenta porque parecenos máis fácil, máis visible, O sea, non? non sacades discos. De momento non sacamos discos. E me parece moi interesante porque se ven cousas de vos en YouTube actuando en sitios, en cidades. Se alguén quere ver a de Vacas, onde podría ver a de Vacas? No Facebook, Prados. Pero aparte de YouTube, claro, facedes actuacións por aí. Sí, temos un Facebook que se chama de Vacas, ali publicamos as nosas actuacións, como Vacas tamén, pois, polos campos. Elas Canal do cantan- YouTube, sobre todo, que é onde colgamos Cantan tamén. non só en galego, cantan en 55 idiomas, polo menos. Podemos facer unha demostración noutro idioma que non seña galego? Por exemplo, en que idioma? Eu que sei. Rumano. Rumano? Vale. Rumano, que eu domino ben o rumano, sí, sí, a ver. Perfecto, Pues venga. Rumano de Vacas. Alô? Alô? Sunt eu, Picasso. Ce-l-ai ce sei moinic, dar să tino cerminic. Blesta, numai e, numai e, numai e.
Cindra gostar in te, não que pestre o que pe, Maia hi, Maia hu, Maia ho, Maia ah, Maia hi, Maia hu, Maia ho, Maia ah, Maia hi, Maia hu, Maia ho, Maia. No me digan que non é algo distinto e precioso ao mesmo tempo. Cando nace e como nace? Pois mira, isto non o contamos nunca. Isto nace un día que eu andaba por Fisterra en bicicleta e recibí unha chamada de tres mozas que me dicían que estaban intentando montar algo alrededor das Spice Girls. Queríades facer, eso tamén o lingueu, que queríades facer solo temas das Spice Girls. Somos moi fans. Un día descubrimos que as tres éramos fans absolutas No, das Spice éramos Girls. Spice Girls. Bueno, éramos Spice Girls, claro. Foron Spice Girls, de As feito. representantes de aquí. E unha vez que me convenceron para formar parte do proxecto, en realidad eu convencinas de que ampliaran un pouco o seu espectro Sí, que non musical. só os Spice Girls, No, claro. non todo, está ben as Spice Girls. Entón tú eres un pouco culpable de que agora abriran tanto. Teñen un dos grandes éxitos, non? Que o de Enrique Iglesias, que é o que queremos escoitar un pouco máis que... Como se chama o de Julio Iglesias? O de Enrique Iglesias? Noite de día. Noite de día. Lusco e Fusco. Xa se lle nota os días, non? Un pouco así. Quédense con isto. De Vacas, Noite de día. Aplauso para ele. Hoxe Dixeronme que na noite te la raíña, que te move la cadeira con indecencia. Chegou a noite, hai un efecto e detense o tempo. Ti non estás afeita a bailar soa, sin te lo ritmo e descontrolas. Ti eres la envexa revirándote toda. Por iso dance, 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 dance. Vai calor nesta cidade, vai calor nesta bahía. Veña que siga a festa, de noite de día, fusión internacional. Baila que trae alegría, veña que siga a festa, de noite de día. Dance, dance, dance. Baila de noite de día. Dance, dance, dance. Baila de noite de día. Dance, dance, dance. Baila de noite de día. Dance, dance, dance. Lúa, lúa, luz do día. Negro branco está prendida, ronde caña, bruxería, Santa Cruz, Son as Tatudaria, poca ropa, 12:24 minutos. Gracias por estar aí. Vémonos a semana que ven. De Vacas. baila de noite de día. Vai calor nesta cidade, vai calor nesta bahía. Veña que siga a festa, de noite de día, fusión internacional. Baila que trae alegría, veña que siga